O PP de Pontevedra cualificou nesta xornada de fracaso estrepitoso a planificación turística dependente da Deputación ao longo deste verán. Moldes considera inconcebible que moitas oficinas turísticas non cubriran as súas necesidades de atención en horario e en persoal. O que podemos decir é que en planificación e xestión das competencias que ten a Diputación en turismo, pois creemos que é o peor ano da historia da Diputación. Sorprendente que onte, chamando a alcaldes que están relacionados co turismo, como pode ser o caso de Baiona, un dos concellos máis importantes que temos na provincia respecto ao turismo, pois a día de onte ainda non tiñan nin tan siquera o personal de reforzo que envía a Diputación. Por esta razón, mañá presentará unha moción no pleno onde instarán a presidenta da Deputación a que convoque con urxencia unha xuntanza do sector e os alcaldes para analizar esta situación. Pero que ten que falar primordialmente, prioritariamente, do que ten competencias a Diputación. Logo, donde ten competencias a Diputación, fallamos en todo. A día de hoxe, hai oficinas que non se puderon abrir. A día de hoxe, noutros casos, pois hai oficinas que hubo que facer un último esforzo por parte dos alcaldes con personal municipal, o que supón un esforzo tanto no personal como no económico para eses concellos, e ao final non poden dar un servicio adecuado porque non son capaces de cubrir todas as horas necesarias. A día de hoxe siguen esperando por parte da Diputación que lle envíen personal para poder, en este caso, dar un servicio mellor e de máis calidad e de máis horarios. Os populares consideran unha irresponsabilidade o feito de que concellos como o de Sanxenxo non recibise o reforzo de persoal nas oficinas de turismo ata a segunda quincena de agosto e outros como os de Baiona que a día de hoxe continúen agardando por ese persoal.